Lugo saiu á rúa para vivir o seu domingo das mozas máis atípico. Notouse menos público do habitual, pero a tradición mantívose viva e moitos sacaron os traxes nun dos días grandes das festas para bailar o son da música tradicional. A media mañá, veciños e membros da Corporación Municipal, presididos pola alcaldesa e a concelleira de Cultura, deceron vestimenta polas rúas do centro ata o Parque de Rosalía, onde se procedeu a tradicional ofrenda floral sobre o busto da poetisa. Seguimos reivindicando a figura de Rosalía, a persoa de Rosalía, o domingo das festas e o San Froilán, e a pesar destas circunstancias que vivo o San Froilán. Este é un dos actos que non quixemos prescindir porque nos parece que é importantísimo dentro de unha semana cultural do San Froilán dedicado tamén a nosas letras, a nosas artes, e puidémolo ver ademais ca oferente Mónica Alonso facendo unha ofrenda especial diferente a Rosalía de Castro, pero outra versión distinta desa cultura e desa tradición que nos move nestas xornadas. Un momento cheo de emoción que protagonizou este ano a artista lucense Mónica Alonso. Unha grande emoción, pero moitísima. Non eres consciente ata que realmente te pois a preparala, porque todo o que significa Rosalía para min, para todos nós, é inmenso. Durante o seu discurso cheo de alabanzas, Alonso escenificou nun paño negro as cores que identifican a obra da escritora galega. Busquei tamén versos nos que aparezan as súas cores, que son, a verdade, que moitas, a representación dos ríos, da natureza, dos panos. E tamén para poñer en riba de todo ese negro e ver realmente que Rosalía é moito máis. O acto, que estivo acompañado da música do grupo Illa Pancha, rematou cos presentes cantando o himno galego.